O Bloque Nacionalista Galego presentou esta mañá as emendas que o seu grupo parlamentario levará a vindeira semana á sesión de debate dos orzamentos da Xunta para 2025, referidas ás comarcas de Muros e Noia, e que os nacionalistas cifran nuns 26 millóns de euros. Para a deputada Rosana Pérez, no documento seguen a obviarse actuacións reivindicadas dende hai anos polo BNG. É o caso do saneamento integral da ría, reclamando actuacións puntuais en Outes, Noia e Muros. A preocupación pola perda da produtividade do marisqueo tamén é algo que lles preocupa. É un problema que temos, é un problema grave ao que a Xunta non se dá enfrontado. Bueno, pois nós aquí, e quero destacalo porque hai unha emenda que introducimos por primeira vez que a nós xa nos parece fundamental, non só fundamental, sino tamén urxente, que é un programa xenérico de todas as rías galegas, para todas as rías galegas, que se chama, ou que nós lle chamamos, o programa Inves Rías 2025-2030, que para o ano 2025 dotamos con máis de 3 millóns de euros. En materia de infraestructuras viarias reclaman melloras na C550, o seu paso por Outes, municipio no que piden tamén a reforma da avenida de Fisterra. Outra das solicitudes garda relación coa mellora da conexión de San Lázaro, en Noia, sen esquecer tampouco un maior investimento para a conversión do corredor Brión-Noia en autovía. O Partido Popular leva prometendo ese desdobramento desde o ano 2009, desde o ano no que chegou ao goberno da Xunta. Ben, 15 anos despois estamos exactamente na mesma. Non hai absolutamente nada, máis que dotacións moi pequenas durante os últimos anos de cartos para actuacións no desdobramento, proxecto, etc., que nunca se chegaron a facer. Este ano hai unha dotación por parte da Xunta de Galicia de 4 millóns de euros que nós propoñemos que se duplique. E, polo tanto, presentamos unha emenda de outros 4 millóns porque nós entendemos que xa non se pode agardar máis. Os nacionalistas insisten tamén na necesidade de crear unha liña de bus que vertebre estas dúas comarcas, mellorando tamén a conectividade con Santiago. Outras das súas demandas están referidas á modernización da etapa de Noia, a construción do Parque Empresarial de Porto do Son, ou unha maior aposta pola mancomunidade Serra do Barbanza. En materia social piden tamén a mellora do Centro de Saúde de Porto do Son, unha maior aposta pola vivenda pública, a elaboración do proxecto para unha residencia de maiores en Outes ou a construción da tan ansiada gardería municipal en Noia. En canto ao eido deportivo, os nacionalistas reclaman tamén a ampliación do complexo deportivo municipal e o arranxo da cuberta do pabillón polideportivo de Santa Irene, en Porto do Son, e a reposición do céspede do campo de fútbol de Cabanetán, no concello de Lousame.